Empezamos? Sí. Vale. Isto é máis difícil empezar. E eu sei que o livro tem algo também para os músicos. Para os músicos. Sim. As partituras, Sí, os que ten as partituras. é partitura. Partitura tal cual. O que queremos facer é... Teño que ser máis concisa, non podo enrollarme. Há que saber bailar para assistir a um espetáculo de Ah. televisão. Como? Colaboran con nós, pois, Bea, García... No, mierda, non sei como se apellida, joder, Bea. Ya enseñamos a bailar a la gente desde el palco. Mierda. Castelán, no, galego. Recuperar ese espíritu de Disfrutalo, gozalo, en galego gozar. Sí, o disco ten algunhas colaboracións. Bea, non vou decir Bea solo, non? onde a xente pode ver ver e ler. Que país? Espera, deixome algo. Sí, frases cortas. Sim, É diferente porque pretende ensinar... Non. Neno, Iago Carro, Cribeiro, que, bueno, é o meu sobrinho, teño que dicilo, que vai moi ben. As músicas chegan... Si, se non, despois zoscanche. Se non bailas, despois tes problemas coa xente do grupo. Coas danzas o público divirtese moito, porque... Eso tamén foi o que quería decir. Outra vez. Queremos subir o caché do grupo porque somos moi bons e tocamos moi ben. E porque Mon se berra moito. 10.000 euros. subir 10 minutos. Sí. O sea, 10.100 en total. Como se chama esta muller, joder? Bea Díaz. Bea Díaz. Sí, e xa está. Moito obrigado.